todo esto naceu antes, que naceu al ano, ano 73, que nos valeu de moito a folga xerais de Ferrol e de Vigo no 72, que foron o que crearon un ambiente para, polo cual aqueles que pensábamos que a cuestión de clase e a cuestión nacional estaban unidas no noso país, un país de migrantes, de xente marxinada, ruralizado, que xuga un país subalterno na economía, porque iso cae ben mellor que decir colonial. E ven dunha ruptura, porque hai que falar de iso tamén. Ven dunha ruptura da que aprendimos todos. Porque antes xa éramos unha central combativa, que tiña iniciativa, que era asamblearia, que era entregada ca xente. Pero ese proceso nos aprendeu, nos enseñou unha cousa, unha importancia que ten comprender cando a situación se modifica e, aunque fóramos diversos, pretendíamos o mismo, e a necesidade de respetar sempre as reglas de xogo. Porque o éxito posterior foi produto deso. Desde que naceu o nacionalismo sempre tuvo iniciativa e atrevemento, a votar unha folga xeral en solitario cando éramos o 10% ou pouco máis do sindicalismo galego, 12, 13 ou 14, unha cousa así, e votamos a primeira folga xeral que houve no país, no 84. A importancia que entender a pluralidade e o momento político e as circunstancias, e que isto é un camiño que leva tempo e que hai que saberlo construir. Un sindicalismo se construye sobre 4, para min, sobre 4 pernas. Conseguimos 3. Somos os primeiros en capacidade movilizadora, somos os primeiros en afiliación, somos os primeiros en número de delegados e delegadas, pero nos queda algo pendente, que temos que ser hexemónicos no campo das ideas. Non é unha pequena batalla, porque iso é o que permite construir de estrutura popular e cambiar a correlación de forzas definitivamente no país, porque nós, ademais de un proxecto sindical, somos un proxecto de cambio sociopolítico. E eu deixo ese o reto dos compañeros, como outros nos corresponderon outros, e sei que o van facer ben, que a dirección, que o sindicato está en boas maus. Cando fixemos o documento político de unificación da INTG e da CSTG, plantexamos 6 ideas forza. A min hai unha que me gusta especialmente e quería, se mo permitides, lérvola, que dice: a CIGA como aspiración o avance sustantivo do nivel de autoorganización dos traballadores e das traballadoras galegos, porque a CIGA non quere ser só unha representación das traballadoras e dos traballadores, senón a súa principal organización. Ningún dos principais problemas de Galicia se vai resolver favorablemente para o noso povo se este non toma conciencia da súa propia identidade e traduce esa conciencia en organizacións propias e soberanas. Con esta convicción, traballamos para construirmos entre todos e todas a Central Sindical Galega que desexamos como organización plural e democrática do conxunto dos traballadores e traballadoras todos do noso país, como unha contribución decisiva á construción e vertebración nacional de Galicia. O primeiro mérito da Constitución da CIGA é levar 29 anos, porque son 25 máis 4 da converxencia coa mesma sigla, o cal, para os que vivimos aquel zafarrancho de siglas, é desde logo un mérito importante. Hoxe somos a primeira central sindical en todos os ámbitos, eu diría que incluso na parte da hexemonía que toca o mundo sindical, non a hexemonía sociopolítica que se refería Manolo Mera aí un momento. E, bueno, ao pouco tempo conseguimos ser primeira forza sindical en Vigo, dali a pouco tempo conseguimos ser primeira forza sindical en toda a provincia de Pontevedra. Hoxe en día conseguimos serlo a nivel de Galicia, pero, en fin, temos que garantizar, como ben dixo, non se cansa de repetir Paulo, os nosos adversarios e enemigos non durmen nin descansan, polo tanto, temos que estar atentos e perseverar e impulsar que a CIGA siga mantendo esa posición. Creo que o que corresponde é seguir acentuando o perfil propio da CIGA. O noso sindicalismo é o que premiamos os 8 de marzo e 10 de marzo cada ano. O noso sindicalismo é de contrapoder, é combativo,
é inquebrantable na defensa do principio latinajo, indubio pro reo, que se usa en dereito laboral, nos eso o vivimos sempre. A menor duda, sempre temos que tirar e dar a razón ao traballador, a traballadora, a clase traballadora. Dixen inquebrantable, pero creo que falando da competencia sindical sería máis correcta a palabra, máis exacta, insubornable. Insubornable. O futuro está aí, a CIGA está aquí para traballar porque ese futuro vire no sentido progresista, no sentido favorable, sobre todo a clase traballadora galega, e no sentido favorable a asistencia de Galicia como nación. Compre que empecemos por felicitarvos e felicitarnos a todos os que formamos parte da CIGA por poder conmemorar estes 25 anos con moi boa saúde, con moi boa saúde, non? Porque iso de ser a primeira forza de Galiza, tanto a nivel de representación no centro de traballo como a nivel de afiliación, pois eu creo que ten unha importancia enorme, non? E é significativo, ademais do Viva, que está a nosa central sindical. Non? Isto non sería posible se non fora pola entrega e o sacrificio de todos eses compañeros e compañeras. Un proxecto como a CIGA, nun país colonizado como o noso, donde tuvemos e temos todo absolutamente en contra se se construe, é porque detrás hai un grupo enorme de xente que está convencida de que ese proxecto é fundamental para o noso país e para a defensa das nosas clases traballadoras. Se os delegados e delegadas da CIGA son auténticos heróis nos seus centros de traballo, porque se están xogando posto de traballo todos os días, están superando todo tipo de acosos e de represións por parte da patronal. E non nos creímos eso de que era, vivíamos no mellor dos mundos posibles, nin que este sistema económico era o mellor posible. Nunca creímos neso. Houve outros sindicatos que creeron neso, integráronse nese sistema, e aí están as consecuencias do que fixeron. En coherencia con eso, fomos tamén tremendamente claros respecto á política de pacto social. A política de pacto social está ben para aqueles que creen no sistema. Para os que non creemos no sistema, sabemos que non estamos en tempos de políticas de pacto social. Então, para nós, a política de pacto social é unha política enormemente grave e lesiva para a clase traballadora. Por iso fomos sempre tan duros e tan contundentes e nunca quixemos entrar nese xogo. É un modelo sindical que siga a estar totalmente vixente. A explotación de clase non só non rematou, sino que se está a incrementar de forma significativa. Pero da explotación de clase é verdade que nunca se fala. Os grandes medios de comunicación, curiosamente, que todos sabemos ao servicio de quen están e o papel que cumplen á hora de manter este sistema de explotación, están dispostos a falar, a facer campañas referido ao tema das pensións, referido ao tema da homofobia, referido aos dereitos dos nenos e das nenas, referido ao tema dos dereitos da muller, pero curiosamente que a explotación de clase, verdad que nunca falan deso. Non falan daquelo que é determinante neste sistema, que é determinante nesta sociedade, que é o que condiciona esta sociedade, a explotación de clase, o imperialismo. Deso non se fala absolutamente nada. Polo tanto, a explotación de clase non só non se está acabando, sino que se está incrementando. E polo tanto, un proxecto sindical como a CIGA, que ten como función fundamental loitar contra esta explotación de clase, está máis de actualidade e é máis necesario que nunca. Polo tanto, compañeiras e compañeiros, moito ánimo, moita forza, hai moitas dificultades, pero estamos no camiño correcto. E eu agardo que todas e todos os que estamos aquí poidamos vernos tamén para celebrar o 50 aniversario da Fundación da CIGA. Somos unha central sindical feita desde a nada e por moitas persoas, na máis absoluta adversidade, facendo todo e facendo de todo, porque nada estaba feito. E sempre buscando os acordos, os consensos, as cohesións necesarias, desde o máximo respeto á pluralidade interna, con fortes convicións nas propias capacidades colectivas como clase, pero tamén como povo, como nación, con absoluta entrega, compromiso, sacrificio,
con enormes riscos persoais, sen caer na marginalidade e cunha clara vontade unitaria, porque desde esa vontade unitaria é a fórmula para convertirse na organización sindical que sexa verdadeiramente hexemónica e representativa para a clase traballadora galega. Que en cada loita concreta, en cada conflito puntual, debemos ver que está o inicio da toma de conciencia pola clase traballadora da nosa situación de explotación como clase e tamén como nación, porque precisamente é o obxecto de ter unha base social ampla coa que construir poder popular para transformar e facer avanzar o noso proxecto transformador e revolucionario, que significa un proxecto sindical como o noso, que aposta dunha forma decidida por unha Galiza ceibe e sin explotación.